do referéndum que imos a convocar o día 25 en todos os centros públicos de Galiza. Como sabedes, desde o mes de xuño levamos mobilizándonos o que é o colectivo de profesores e profesoras de Galiza, e tamén con apoio importante do resto da comunidade escolar. Levamos a cabo, como sabedes, 4 manifestacións multitudinarias en Compostela, 2 folgas xerais, un paro de media hora en todos os centros, concentracións en todos os centros, concentracións nas cidades e en outras localidades, sacado miles de resolucións e de escritos en contra dos recortes que está a levar a cabo a Consellería de Educación no ensino público, ao mesmo tempo na exixencia da retirada da orde que nos amplía o noso horario lectivo e que nos obriga a facer funcións que non son propias do profesorado, como a custodia do alumnado transportado. Como tamén todo coñecedes, este inicio de curso evidenciou que realmente as medidas que a Consellería de Educación levou a cabo ao finales do curso pasado estaban pensadas para deteriorar o ensino público, para desmantelar o mesmo, e, sin embargo, pois non ten a mesma política en relación ao que é o ensino privado concertado. Temos que decir que, polo menos desde a CIGA Ensino, que este curso evidenciou evidentemente unha política educativa baseada no que é a doutrina neoliberal, no cal aposta iso para a privatización do ensino en lugar de conseguir unha mellor calidade para o conxunto da cidadanía. Demostrouse que realmente eran medidas en contra da calidade do ensino e que eran medidas que iban a reducir o que era o número de profesores nos centros, que o mesmo conselleiro xa tuvo que aceptar en sede parlamentaria que estábamos a falar de 587 profesores menos para o curso en que estamos neste momento. Sin embargo, desde a CIGA Ensino temos claro que eso sobrepasa e que sobrepasa neste momento aos 1000. Pero hai que engadir que mesamente no adianto que se fixo dos orzamentos para o ano 2012 hai unha reducción no capítulo 1 que ten que ver co persoal, ni máis ni menos que de 23 millóns de euros, o que supón aproximadamente 600 profesores menos. Ante esta situación, eso de ataque permanente ao ensino público, de desmantelación do que é este servicio e do seu deterioro, pois, bueno, nós, unha das accións que pensamos que ten unha importancia na medida en que é o profesorado que vai ter a palabra, o profesorado que vai ter a súa decisión na súa man, pois foi a motivación, o obxectivo fundamental de organizar este referéndum. Este referéndum que ten como obxectivo que o profesorado directamente participe e dea a súa opinión sobre 4 preguntas que imos a facer, e ao mesmo tempo tamén ten como objetivo, sin lugar a dúbidas, a demostración, ou así acadamos que sexa, de que temos un conselleiro que está instalado na mentira, está instalado na máxima autoritarismo que se pode concebir dun conselleiro de educación. E dicimos isto porque, como sabedes, baseou e basea toda a súa información, que máis que información é manipulación da opinión pública, en que o profesorado maioritariamente está respaldando os recortes, de que o profesorado maioritariamente está de acordo coas medidas que está a levar a cabo. E mesmamente chegou a afirmar que as mobilizacións e as folgas son minoritarias. Pois, bueno, nós agardamos que neste referéndum realmente se demostre todo o contrario. Daí que as preguntas que sintetizan, que imos a facer, sintetizan un pouco o conflito, por unha parte, e por outra, pois darán resposta a esas opinións do propio Consello de Educación. Tedes aí as preguntas. En todo caso, a primeira fai referencia a se estás de acordo co recorte no ensino público, a segunda se a Consellería de Educación impuxo un incremento do horario lectivo, estás de acordo con ese incremento, a terceira, estás de acordo con que o profesorado teña entre as súas funcións a custodia do alumnado transportado, e a última, consideras as diferentes medidas adoptadas pola Consellería de Educación que melloran a calidade do ensino? Como vedes, como decía, sintetizan estas medidas
un pouco a agresión que estamos a recibir como docentes, a desvalorización do noso traballo por parte da Consellería e tamén os ataques que está a sufrir o ensino público. O horario da votación vai ser como hora de referencia de 10 a 1 da mañá do mediodía e de 6 a 8 da tarde. Digo como referencia porque evidentemente pretendemos non interferir no que é o funcionamento normal das aulas e, polo tanto, constituirase unha mesa por 3 membros e levantarase unha ata, darase a posibilidade de que participe todo o profesorado que está en activo e facilitarase, polo tanto, esa participación que combinarase con que non interfira, como dicía antes, no funcionamento normal das aulas dese día. Nos, polos dados que temos neste momento, sin lugar a dúbidas, levamos feito máis de 1000 asambleas nos centros e está habendo unha grande acollida e todo indica que realmente vai haber unha participación moi mayoritaria e agardamos que realmente sea unha resposta contundente, unha máis, sen lugar a dúbidas, de que amose que o profesorado está en contra destas medidas que recortan o ensino público, destas medidas que empeoran as nosas condicións laborais e destas medidas que, sin lugar a dúbidas, pois tamén empeoran a calidade do ensino.